Parámonos unha llariza así, de moitos duelos. Creo que nos apretaron un pouco máis alto do esperado e, bueno, creo que non estuvemos todo fino con balón. A lectura de partido era que temos que atacar por o noso extremo izquierdo e non atacamos nada. Eso xa desde o jueves estuvemos falando e creo que nos equivocamos bastante en filtrar balos por dentro, onde eles son moi fortes. Nos puderon transitar un par de veces e, bueno, creo que non estuvemos ben. Por o partido de descanso recalcamos máis que había que xogar ao extremo izquierdo para encarar. Creo que a segunda parte estuvo aí, estuvo no cambio de Antón, fixo un auténtico partidazo e, bueno, creo que ganou el solo partido. Bueno, foi un partido moi apretado en todo momento. Bruno díxome que encarara, que saíra por fora, e iso fixen, saliu ben, ganamos, que maravilla. O penalti, dame un pase largo Bruno, o porteiro, fixenlle un amago central, comeuno, e despois quixo chegar o balón dividido, cheguei antes que el, deume, penalti. E o gol, igual, un pase de Xavi, volví a encarar o lateral, leveino, e vin que estaba centrando moitas, pensei que o porteiro se podría haber alejado un pouco, tirei o primeiro pau, e entrou, genial. Entón sabemos que nos últimos 30-40 metros é diferencial, sobre todo no 1 para 1. E, bueno, creo que nestes típicos partidos que están así cerrados, pois creo que tendo un desborde como el por fora é unha bala que temos que aproveitar. Lois ten un problema do traballo que non lle permite adestrar todo o posible, pero, bueno, cando pode encadenar entrenamientos vese o nivel que ten. Nos acomodamos bastante, tamén o xogo diles que era un poquinho máis pausado, e, bueno, eso condicionanos muchísimo polo tema de xogo que temos, e afectounos bastante na primeira parte. Depois na segunda sí que é verdad que xa empezamos a apretar un huevo cara a outro, como se di, e saíron mellor as cousas. Bueno, por motivos laborais, pois os meses anteriores non puiden participar no xogo cos compañeiros, e, bueno, eu sempre intentei adestrar tamén un pouquiño, e, bueno, co ritmo que temos entre todos, axudándonos, é unha maravilla, verdad?